A directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, Cecilia Vázquez, inaugurou na Igrexa da Universidade de Santiago a exposición dos proxectos finalistas das especialidades de fotografía e artes plásticas do programa Xuventude Crea. A exposición está composta por 32 proxectos, 15 da especialidade de artes plásticas, dos que son 5 esculturas e 10 pinturas. A mostra permanecerá aberta ata o 28 de decembro. O xurado escolleu para o primeiro premio a obra En la mesa de mi cuarto soy menos despreciable, asinada por Gema López González. La verdad es que estoy, no sé, muy muy contenta, no podría estar más contenta. Mira, es un premio que recibo, que es el segundo premio que recibo en mi vida, el anterior hace 7 años ya, y la verdad es que me he presentado a concursos, a concursos, a concursos, muchísimos, muchísimos, y la verdad es que llegue una recompensa es muy importante para que te dé un empujoncito para seguir, tanto económico como a nivel currículum, porque es importante lo de los concursos. O segundo posto foi compartido por Tania Vázquez Buján ca obra A Temporalidade e por Jonathan Blanco Pensado, que presentou a escultura As curvas que a vida dá. Tamén o terceiro premio foi compartido e recaeu en Adrián Penido Núñez polo seu traballo escultórico Biblioteca de Artista e en Sara Piñeiro Fernández, que presentou a obra El estereotipo del artista. Ademais, houbo unha mención de honra para o traballo Huida, asinado por Sara Pena Zamorano.